Sanxenxo xa conta no seu palmarés con 35 cus de calidade e unhas certificacións que conseguen que o conxunto de Galicia se converta na comunidade con máis recoñecementos deste tipo, tal e como explica o tenente de alcalde Gonzalo Pita. Non, hoxe en día Sanxenxo supera as 34 certificacións de Q de calidade, o que colabora para que o conxunto de Galicia se convirta na primeira comunidade por primeira vez en máis distintivos de calidade despois de Andalucía, que foi sempre a primeira. Pita non disimulou o orgullo de que Sanxenxo sea a segunda vila de España, tan só por detrás de Madrid, con máis certificacións deste tipo. O Concello de Sanxenxo é o segundo concello de toda España, despois de Madrid, en número de distintivos de calidade, e iso creo que nos ten que encher de orgullo a todos os veciños e veciñas de Sanxenxo e a todos os empresarios que en algún momento apostan porque nos distingamos de outros destinos pola calidade, non? Pero si o xoves que rematou nun acto no Real Edificio de Correos en Madrid xupuxo un gran recoñecemento para Sanxenxo, a mañá do venres non foi menos. Sanxenxo foi recoñecido como segundo finalista SICTEC. Ven a mostrar que digamos que a nosa involucración do conxunto público-privado está dando unha potencia, calidade en este destino chamado Sanxenxo impresionante. Por lo tanto, este premio para todos os veciños e veciñas de Sanxenxo que teñen unha empresa, que teñen un local, que teñen un pequeno hostal ou calquera tipo de prestación relacionada co turismo e que apostan por isto, pola calidade, non? O tenente de alcalde de Sanxenxo afirmou que se está a traballar no bo camiño, unha traxectoria que avalan os importantes datos referentes ao sector turístico sanxensino.